Gas SB patrocina este espacio. Na xornada do mércores estaremos nunha situación intermedia entre as altas e as baixas presións. Así, na cidade de Vigo teremos esos ceos parcialmente cubertos e en toda a provincia. Pola tarde, a mesma situación, non descartamos que a medida que vayan avanzando o día e as horas podamos ter algún chuvia en xeral, sería bastante feble. Os ventos van a ser xa de compoñente ou entre oeste e noroeste e serán frouxos, pero poderán ter refachos moderados no litoral. En canto a temperaturas, tenden a subir as mínimas, será unha subida lixeira pouco a pouco. Iránse recuperando. Así na cidade de Vigo agardamos esas mínimas de 6 grados, 7 grados de mínima en Baiona, 5 en Pontevedra, en Vilagarcía, aínda continúa pola noite en algunha localidade do ambiente bastante fresco, 4 na Estrada ou 1 grado de mínima en Lalín. As máximas non terán grandes cambios. Así na cidade de Vigo agardamos esos 19 de temperatura máxima, 15 en Baiona, 18 en Pontevedra, 17 en Vilagarcía e unha máxima de 15 grados en Lalín. Isto é todo. Graciñas pola súa atención. Aguas SB patrocina este espacio.